Que é o xénero? De que estamos a falar cando dicemos que somos un home, unha muller ou algo completamente diferente? Hoxe veño aquí a falar un pouco de todo este tema que parece tan complicado, mas que vou tentar resumir un pouco. E para iso, como este canal vai sobre todo de literatura, dareivos algunha recomendación de algún libro que podedes ler para aprofundar neste tema tan complicado e que dá tanto de que falar. Cando falamos de xénero, estamos a falar de algo moi complicado que deu moito debate e se analizou de moitas perspectivas. Eu hoxe vos facer un pequeno resumo do que considero que é o meu punto de vista, que tamén pode mudar e podo ir aprendendo co paso do tempo, mas tamén, se queredes aprender máis que un simple vídeo de YouTube moi breve onde eu explico o meu punto de vista, podedes ler algún libro como o escrito por Judith Butler, Problemas de xénero, feminismos e subversión da identidade. É un libro un pouco denso, que é un pouco difícil de ler, vou non admitir, mas que se tedes paciencia e queredes profundar moito sobre o tema, ten bastante do que falar. Por agora non temos unha tradución ao galego normativo da Real Academia Galega, entón o que podemos facer é recorrer a versión en portugués que acabo de mostrar no ecrán. Eu aquí hoxe veño a explicarvos a miña perspectiva de xeito fácil, como xa dixen antes. E eu é que sempre que falo do xénero divido en como dous aspectos. Por unha banda, o xénero como algo social e por outra o xénero como algo máis individual, como unha identidade. Cando falamos do xénero como algo social, estamos a chegarnos ao que é a socioloxía. E como poderíamos definir o xénero cunha perspectiva social? Pois ben, nas nosas sociedades sempre fomos creando palabras para clasificar as cousas. Cando coñecíamos un novo obxecto, poñíamoslle unha palabra, unha categoría na que tiña que entrar. E tamén facíamos iso coas persoas e continuamos a facelo. As nosas sociedades estruturanse en divisións. Podemos distinguir, por exemplo, entre xente rica e xente pobre, ou xente racializada e xente branca. Son estas categorías algo inamovível, algo científico, algo que sexa así e xa está? Pois non, son categorías que empregamos para entender todo de xeito máis doado e para clasificar as cousas de algún xeito para despois saber organizarnos. Ollo, que estas categorías sexan o xeito de funcionar da nosa sociedade e que leven sendo así moitos anos non quer dicer que non sexan criticáveis, porque son bastante criticáveis. Ben, pois o xénero tamén é isto que chamamos un constructo social. E a que nos referimos con isto? Pois que a sociedade crea dous moldes moi ríxidos onde intenta encaixar a todas as persoas. Por unha banda, un molde que decide chamar home, o que coloca certas expectativas, roles de comportamento, patróns de relacionarse co resto, e por outra banda tamén crea outro molde moi ríxido que é o molde chamado muller, o que tamén lle coloca moitas expectativas, moitas ideas sobre como ten que comportarse, sobre como ten que ser, que viver, que relacionarse. Por exemplo, a nosa sociedade espera dunha muller que sexa débil, que goste de xogar con bonecas, que goste do rosa, que cando medre teña descendencia, mentres que dun home espera que sexa forte, que xogue ao fútbol, que goste dos carros. E dentro de todo isto, a sociedade tamén espera que a muller teña certo tipo de corpo e que o home teña certo tipo de corpo. Isto que andamos a escuitar sempre de que as mulleres teñen vaxina e os homes teñen pene, aínda que despois vexamos que a realidade é moito máis diversa. Ben, pois agora que xa sabemos que existen estes dous moldes onde nos intentan encaixar a todo o mundo, aínda que son moldes moi rígidos en que non todo o mundo encaixa, tamén temos que saber que estes moldes conlevan unha opresión, o que chamamos o machismo. Esa palabra que xa seguramente escuitastes e que podemos pasar a debater moito tempo e ten moitos matices, mas basicamente a sociedade cría un grupo de xente que ten certos dereitos, que son o que chamamos homes, que as mulleres o outro grupo non teñen. E aí créase unha situación de injustiza, unha situación de opresión. Crear unha opresión é que alguén estexa aquí e a outras persoas estexan aquí simplemente pola súa identidade non é algo xusto. Mas alén diso, xa falábamos antes de que os moldes son moi rígidos e que non todo o mundo entra aí. Podemos falar, se volvemos ver os moldes e os estereotipos que conlevan, que hai moitas persoas, por exemplo, coñecidas como intersexuais. Que quer dicer isto? Pois que teñen características sexuais, biolóxicamente falando, que non son do que consideraríamos como dun molde, nin do que consideraríamos como do outro. Por exemplo, hai xente que sí que ten vaxina, mas que tamén ten testículos, hai xente que ten cromosomas como X, X, Y, ou incluso que ten unha porcentaxe de hormonas que non é tan predominancia de estróxenos como a requirida para entrar nun molde, ou tan predominancia de testosterona como para
entrar no outro. Como clasificamos a estas persoas intersexuais que non cumpren 100% os moldes? Non hai resposta. Como clasificamos, por exemplo, a un home que ten unhas actitudes consideradas como máis femininas, ou que gosta do rosa, ou que gosta de pintar as unllas? Non hai respostas. Como non encaixan no molde, sufren violencia por parte do sistema, por parte da sociedade, porque cando non cumpres as categorías en que tes que viver, porque a sociedade se leva organizando así moitos anos, excluindo a xente disidente, pois recibes violencia. Para entender isto dos constructos sociais vou empregar tamén unha pequena metáfora, un pequeno xogo, para que vos fique ben claro, que empregou unha usuaria de Twitter, que vou deixar o seu arroba por aquí, porque a verdade me parece unha metáfora fantástica que fixo que explicándolle a outra xente o entendese moito mellor. Tú cando escuitas un son non escuitas unha nota musical en concreto. Quero dicer, se escuitamos unha serie de sons de máis graves a máis agudos, non hai un límite claro entre onde está unha nota e onde está outra. Por exemplo, os sons existen así na natureza e xa, existen sen necesidade de ter divisóns como as notas. E acontece que nós como sociedade chegamos a uns consensos onde fomos partindo eses anacos de son para dividilos en diferentes notas musicais. É un xeito de entendernos entre nós, de organizarnos e de saber de que estamos falando, e tamén é útil, por exemplo, para compoñer música. Que acontece? Onde acaba un do e onde comeza un re é algo natural, algo que podamos demostrar empíricamente, pois realmente poderá haber certas demostracións, mas o nome puxémolo nós, e nós puxemos a fronteira entre onde acaba o do e onde empeza o re. Co xénero pasa igual, nós puxemos a fronteira entre o que é un home e o que é unha muller, mas son clasificazóns que se criaron en sociedade e nas que non todo o mundo entra. Teño que facer unha pequena observación, é que a escala musical non é a mesma aquí que noutras partes do mundo, así como os xéneros non son os mesmos aquí que noutras partes do mundo. E isto lévanos a concluir que son cuestións culturais, que dependen da sociedade en que nos movamos. Noutros tipos de sociedade non só teñen un sistema binario como temos nós, ou home ou muller, senón que teñen outros xéneros sobre os que, se queredes, podo falar máis nalgún outro vídeo. Xa falamos do xénero como algo social, mas eu tamén dixen que gostaba de falar do xénero como algo social e algo individual. E aínda non falamos desta segunda parte, o individual, o xénero como identidade. Por que, entón, se é algo imposto o xénero, algo imposto pola sociedade, algo onde nos intentan meter uns moldes, hai xente que di que se identifica como algo diferente o que lle impuxeron, cando o xénero é unha imposición, ou incluso con unha categoría que non é ningunha das dúas que nos impoñen. Pois vamos falar un pouco diso, e como é un tema moi complicado, vou empregar tamén algunha metáfora, algún pequeno xogo. Eu cando nacín, asignáronme o xénero muller. A persoa que estaba asistindo ao parto viume e dixo: é unha muller, simplemente pola miña bioloxía. Cando eu fun medrando, fun decatándome de que non era iso que me impuxeran, ese molde que me intentaran impoñer, senón que me identificaba como algo diferente. Eu agora defínome como unha persoa de xénero non binario. E por que sei isto? Pois aí é onde entra este pequeno xogo. Eu, e agora ides entender por que falo de todo isto, sei que escrevo coa man dereita. E supoño que todas as persoas que estades a ver este vídeo sabedes se escrevedes coa man dereita ou coa man esquerda, se sodes diestres ou zurdes. Eu levo toda a vida sabendo que escrevo coa man dereita. E é así, xa, síntome cómode. Se ven alguén agora mesmo e me di: non, ti escreves coa man esquerda, ti és zurde. Eu digolle: non, non é así. Eu sei que escrevo coa man dereita. E por que o sei? Non podo dar unha razón elaborada sobre por que son diestre. Non podo escrever un ensaio ou xustificarme de algún xeito. Simplemente, síntome máis cómode así. E síntome máis cómode así e non vou deixar de facelo, porque alguén diga que son zurde. O xénero é algo parecido. Aínda que a nós nos asignen algunha cousa ao nacer, nós podemos medrar e identificarnos de outro xeito como nos sintamos máis cómodes. Así, eu, por exemplo, por moito que me digan que son unha muller, xa pasei por un proceso de autorrecoñecemento onde descobrín que eu non me sentía cómode así e que eu non era unha muller.
Eu son unha persoa de xénero non binario. E a identidade é iso, identidade, algo propio, algo que ninguén che pode discutir, como ninguén che vai vir discutir se escreves coa man dereita ou coa man esquerda, aínda que non poidas escrever un ensaio para xustificalo de algún xeito, e que non hai que xustificar nin o teu xénero nin a mágoa que escreves. Entón eu dentro disto do xénero gostaría de explicarvos algunhas cousiñas máis que moitas veces me preguntades por outras redes onde sí que falo máis destes temas. Cousas como os termos trans, cis, non binarie, cousas que non temos moita oportunidade de aprender no noso día a día. Penso que son importantes tanto para autodescubrirnos como para saber respectar o resto. Ao final, o coñecemento sempre é bo e está xenial aprender da diversidade e non tomala como unha ameaza. De todos os xeitos, hoxe estou intentando resumir todo un pouco, condensar a información. Se queredes que paren algunha das temáticas, que faga algún vídeo específico sobre algunha cuestión, deixademo en comentarios. Tamén, se queredes máis libros con bibliografía sobre algunha das cousas das que estou falando, podedes deixarmo tamén en comentarios, que vou facer vídeos así, falándovos destas cousas e despois recomendando libros que podedes ler para informarvos máis sobre o tema ou para ter unha perspectiva diferente. Como sempre, quero recomendarvos algún libro ou ben escrito en galego ou ben traducido galego. Entón, vouvos recomendar un libro dunha escritora galega da que eu gosto moitísimo e que seguramente me tedes escuitado falar deste libro moitas veces porque penso que está moi ben escrito e que fala de moitas temáticas moi importantes, que é Cobiza, de María Reimóndez. Este libro pareceme super interesante e vouno recomendar aquí agora porque penso que é unha oportunidade impresionante para deconstruirse, porque fala, entre outras moitas cousas, de como construímos a sociedade en base a divisións que realmente non significan nada. Como a división do xénero. Fala mesmo aquí da división do xénero e podemos entender moito mellor a través dunhas personaxes que son os seres completos, como esta división aplicada a outras cousas xa nos parece algo moito máis irreal. Cobiza é unha distopía que foi merecedora do primeiro premio Pinto de Maragota pola diversidade sexual e de xénero. Xa vos digo, fala de cuestións como as divisións de xénero, opresións como o machismo, incluso chega a falar da xestación subrogada ou de algúns temas como como estamos a destruir a natureza, do ecoloxismo, de moitas luitas e todas moi condensadas nun mundo en que vemos todas as situacións que estamos a viver hoxe en día de divisións, como por exemplo entre xente pobre e xente rica, moito máis acentuadas nun futuro distópico que, por desgraza, pode pasar de aquí a non tantos anos, ou polo menos pode que sexa factível. O mundo está dividido en dous puntos moi claros, que son os recunchos, a parte pobre, e as capitais. O único xeito de pasar dos recunchos e as capitais é mediante a lotería da fertilidade. Que quer dicer isto? Pois que se hai unha persoa con capacidade para xestar, que pode xestar unha crianza, esta elevada dos recunchos ás capitais para aproveitar a súa fertilidade como un ben de consumo, como se fose un produto, como se fose algo que explotar, algo que nos parece hoxe tan afastado, mas que xa está a acontecer con cuestións como a xestación subrogada, que son amplamente discutidas, mas que acontecen, sobre todo en países con menos oportunidades para o desenvolvemento. Neste contexto, e tampouco vos quero facer moito spoiler, é onde aparecen os seres completos. Algo xa vos adiantei antes, mas son uns seres que parten das plantas e que chegan a todo este mundo con todas estas divisións e todas estas injustizas e non entenden moi ben que é o que está a acontecer, non entenden moi ben porque a humanidade é así. E mediante a súa visón podemos chegar a facernos unha crítica e a decatarnos de cuestións que temos moi interiorizadas, mas que realmente non son para nada xustas. Dito todo isto, só vos estou a falar de algúns aspectos de Cobiza que penso que teñen interese en relación co que estamos a falar, mas de calquer xeito hai moitos outros motivos polos que podedes interesarvos por este libro, que se queredes podo falarvos máis del ou aquí, ou nas outras redes que teño, TikTok, Twitter, Instagram, que as deixo na descripción, mas non quería alongar máis este vídeo e xa vos digo, só vos estou a contar algunha das partes polas que vos podedes interesar, que hai moitas máis, e a calidade literaria de María Reimóndez
é algo que penso que xa moites de vos coñecedes. Se ficastes con algunha dúbida ou tedes algún comentario, algo que discutir, que non esteades de acordo co que eu dixen, podedes deixalo en comentarios, que eu penso que un dos mellores xeitos de aprender é falando coa xente, debatendo e compartindo ideas. Ao final, da diferenza é de onde máis se aprende e nunca fartarei de repetilo. Entón, espero os vosos comentarios con preguntas, con debates, co que queirades. Tamén me podedes dicer se gostades deste novo formato de vídeos. Moitas grazas se chegastes ata aquí, xa vos digo, agardo os vosos comentarios. Deixo-vos por aquí algún circuliño onde vos podedes suscribir ao meu canal, algún vídeo por se queredes continuar a ver outras cousas, e espero os vosos comentarios. Un saúdo!